O mal tempo non impediu que o delegado da Xunta na provincia da Coruña, Gonzalo Trenor, acompañado da alcaldesa Teresa Villaverde, se achegaran a comprobar parte dos traballos que estiveron realizando os alumnos do Obradoiro de Emprego, na especialidade de aproveitamento forestal. En concreto, estiveron realizando traballos de mellora de espazos públicos en ambos os dous municipios, como é o caso do entorno de San Lourenzo. Estes obradoiros son obradoiros moi demandados, porque proporcionan beneficios tanto ao municipio onde se fan, polo traballo que se fai propiamente no obradoiro, porque permite tamén que as persoas que forman parte dele teñan unha formación e a súa vez esta formación vai acompañada tamén dun contrato, é dicir, os membros, os que forman parte do obradoiro, cobran por percibir esta formación. A alcaldesa agradeceu a axuda da Xunta para poder desenvolver este obradoiro, que ofrece aos seus participantes grandes posibilidades de acceso ao mercado laboral, nun sector ademais como o forestal, con ampla demanda nas empresas da zona. Un obradoiro é fundamental por varias cousas. Os traballos que se fan nos concellos, neste caso no medio natural, que son moi importantes, pero como ben dixo o delegado, pois porque os alumnos teñen opción de formarse e de facer prácticas e de emprego. Non é para todos, ojalá que co tempo si pode estenderse a todos, pero ahora mesmo temos xa 4 contratos garantidos por empresas da comarca. A experiencia formativo-laboral que comparten Lousame e Noia está a piques de concluir. En teoría eran 9 meses de formación, que se iniciaron xa en novembro, pero a chegada da COVID fixo que se paralizara durante un tempo, debido ao decreto do estado de alarma, para retomar posteriormente de novo a actividade.